Bos días, vamos logo nesta intervención que non vai a durar máis do tempo previsto, que era como moito media hora, así que hasta onde chegamos. A miña aportación neste sentido non é novedosa, sino simplemente que recordar volver a poñer, digamos, todo este ritual da unción e pastoral de enfermos, é dicir, posto que estamos a falar do acompañamento na enfermedade, acompañamento na última etapa da vida, entonces, vamos a expoñer de novo, a recordar, digamos, a resposta da Iglesia na expresión sacramental, que sería, dentro do gran acompañamento que as persoas na situación de sufrimento, esa expresión sacramental que condensa todo o acompañamento. Ahora non funciona isto. ¿Por qué? En realidad, a finalidade de todo o ritual da unción e pastoral de enfermos, a finalidade que ten este ritual é acompañar e ofrecer axuda espiritual e sobrenatural ás persoas no camiño da enfermidade. E nesto, na intervención que tiven antes, ou nese pequeno comentario, encontrámonos, ante unha situación que é un reto pastoral. Nesta sociedade, chamémoslle un pouco secularizada, que donde tamén nós estamos un pouco secularizados, encontrámonos que ofrecer a axuda espiritual ás veces non é o primeiro que buscamos, nin é o primeiro que intentamos. Explícome. Porque ás veces dice a un enfermo, o primeiro que hai é leválo ao médico, decimos así no lenguaje, non? Ou poñemos outro exemplo, non? Cando xurde, o día que xurde e comeza a invasión de Crimea, estaba aquela noticia do Papa do domingo antes, isto foi a noite do mércores ao xoves, o domingo antes, o Papa dixo de que o mércores de cinza que se ofrecer o ayuno e a limosna por Crimea. Inmediatamente deso, no primer día de guerra, a nosa diocese fixo un comunicado donde se pedía que se intensificase a oración ante a situación de guerra. Non sei se recordades ese comunicado que se fixo o mesmo día, o xoves aquel. Comentarios de algunhas persoas, o primeiro que temos que facer ante unha situación de guerra, ante os refugiados, ante as vítimas, etc., dicir, non é rezar. O primeiro que temos que facer é prepararnos para outras cousas. Esa mentalidade está en nós. E é unha mentalidade que demostra, digamos, esta secularización que xa afecta adentro as nosas comunidades, ou sea, cando digo as nosas comunidades, digo a nós mesmos, donde xa a axuda espiritual non a vemos en primeiro lugar, sino que pensamos que ten que ser primeiro outras cousas e despois a axuda espiritual. E na pastoral da Iglesia, na nosa ESO, non pode ser así. Na axuda espiritual dáse por suposta toda a outra axuda. Chamémoslle, para entendernos agora neste clima familiar, en un lenguaje coloquial, axuda material. Pero a axuda espiritual é a primeira que nós temos que ofrecer. Por eso, cando o Papa ofrecía o mércores de eso que se fixera por Ucrania, aquelo xa iba implícito, pero primeiro era, dicir, o día penitencial, poñer diante de Dios esa situación. Cando o noso bispo, o primer día de guerra, aínda que non ia firmado por o obispo, pero sí foi por a súa voluntad que se pedise eso e se enviase a todos os sacerdotes e se fixera público, donde o primeiro que nos invitaba era que se fixese, intensificase a oración. Eso é o primeiro que temos que facer dentro do que é a pastoral de acompañamento. Creer firmemente na axuda espiritual. Creer firmemente
no auxilio espiritual, no auxilio sobrenatural. En este sentido, temos que integrar tamén o que é a pastoral dos enfermos, temos que integrar tamén os sacramentos. Non como algo que despois damos, sino que todo integrado. Porque tamén o espiritual nunca se viviu na Iglesia cunha dicotomía co material, vai acompañado, pero o espiritual tamén está en orden ao material. Por eso é fundamental, digamos, este principio, que non sei se me expliquei ben, pero creo que o entendemos perfectamente. E por eso é fundamental que cando hai a situación de guerra, o primeiro que temos que facer é nos rezar. Ese, é dicir, o primeiro que temos que rezar. E iso non se para de outras actuacións, sino que terá como consecuencia as outras actuacións. As outras actuacións que son necesarias, porque nós somos corpo e alma, polo tanto nunca hai un menosprecio do corpo, do material ou do que necesitamos, ca alma. As outras situacións ás veces venen e serían máis eficaces se nós tuveramos presente esta realidade. E isto, como digo, é un reto pastoral que temos, que nos encontramos no noso grupo, nas nosas comunidades e a veces nos mismos. Por eso, todo o que é o ritual da pastoral e unción de enfermos, insisto, que podemos ver aí, é acompañar espiritualmente, ofrecer axuda espiritual e sobrenatural. Da ritual de enfermos, así un pouco a base, digamos, doctrinal e magisterial, pois vamos a encontrar no Concilio Vaticano II, nesto como temos pouco non nos vamos a centrar, hai todo un cambio, agora, digamos, no Concilio Vaticano II, a hora desta axuda espiritual e do sacramento. Un cambio, como sabedes, hasta o Concilio Vaticano II, prácticamente desde mediados ou desde o século IX en adiante, pois o que era ao sacramento da unción de enfermos, pois xa no nome empezouse a chamar extrema unción e pasou a ocupar o seu lugar no último momento vital, o sea, no momento da morte, por eso extrema unción. Esta situación non a encontramos no Novo Testamento, donde nos fundamentamos o sacramento, dice Trento, instituído por Cristo, donde aparece esa institución por Cristo, donde se fundamenta. Pois está explicitado nese texto que conocemos todos da Carta de Santiago. Está alguén enfermo, chamamos presbíteros da Iglesia, que impoñan as mãos e recen por el. Non se nos di nada no último momento. Tamén outro texto onde fundamentamos no Evangelio de Marcos, cando Jesús enviou os 12, non? E díceselles que despois eles curaban os enfermos impoñendo as mans. Durante os primeiros séculos, casi os 9 primeiros séculos da Iglesia, non temos práctica de que a unción de enfermos fose para o último momento da vida, para xa cando se está, digamos, en agonía ou morrendo, que fose unha situación extrema. O Concilio Vaticano II, xa con todo o desenvolvemento que houve de estudios ao longo do século XX, como en tantas outras cousas, volve ás fontes. Entonces aparece, sobre todo, na Sacrosanto Concilio, que é a primeira Constitución, dice que se ten que renovar a práctica dese sacramento e o ritual. E a Lumen Gentium, sobre todo no número 11, e despois tamén no número 28, onde nos falará a actitud dos enfermos, e no número 11, onde xa fala desa actitud dos enfermos e non fala do último momento da morte. Bueno, pois isto sería, digamos, esa doctrina que temos agora, que nace dos principios do Concilio Vaticano II. Digamos, esos principios teñen como froito, pois o ritual da unción de enfermos, que é novedoso e que vai a marcar a práctica da nosa pastoral desde entón hasta hoxe en día, e todavía, pois cando falamos tanto de acompañamento, vemos que todavía estamos desarrollando todos esos principios. Ese ritual
sale en Roma no ano 1972 e é novedoso o ritual. É novedoso porque non é ritual da unción de enfermos, sino que neste caso é novedoso o nombre co que sale edición típica, porque é ritual da unción e da pastoral dos enfermos, co cual de Roma non sale un ritual solo como debemos celebrar o sacramento, como poden ser, pois eu que sei, ritual da confirmación, etc., os outros rituales sacramentales, sino que no ritual da unción dos enfermos tamén é pastoral, é a pastoral dos enfermos. E por iso digo que é novedoso este ritual e vai marcar, e de alguma maneira todos estos que estamos falando, estamos desarrollando todavía esta pastoral, polo cual está incluída dentro desta solicitud que ten a Iglesia polos enfermos, recollida nun ritual, nuns principios generales que marcan a nosa pastoral. Ese ritual está introducido en España, publicase no 74, e a última edición que temos en español é do 87, porque recolle algunhas cuestións que aportou a publicación do Código de Dereito Canónico no ano 1982. Entre outras cousas, pois, para que haxe unha novedade que aportou é esa celebración por dentro da misa comunitaria, non estaba tan recollida no ritual, aínda que si a práctica, xa se había feito a práctica, este experimento desde o ano 1969 no Santuario de Lourdes, pero está recollido, pois eso. Está introducido ese ritual por unha constitución apostólica que é Sacra Nuncione, donde a máxima autoridade do Papa ten que vir recollido por unha constitución apostólica porque hai un cambio na materia, posto que non pode, o sea, a materia, digamos, original é o aceite de oliva, pero pode ser tamén que outro tipo de aceite vegetal. E tamén hai un cambio na forma, porque cambia un pouco pois a palabra sacramental que acompañan ao gesto, non? Que é a forma o que chamamos a forma do sacramento. Bueno, como digo, quedarnos nesa última intervención non só o rito, senón tamén pastoral. Isto abre moitísimas posibilidades. Outro documento importante dentro da doutrina é o Magisterio sobre a pastoral a unción de enfermos, pois é o Código de Dereito Canónico, non? Dentro do título quinto, pois nos cánones, como temos aí desde o 998 ao 1007, trata sobre o sacramento da unción de enfermos. Só señalamos aí dúas cousas, non? O canon 1002, a posibilidade da celebración comunitaria, aínda que se fixera xa recollida, digamos, magisterialmente, e outra, o canon 1003, o ministro que é todo sacerdote, diácono non, senón presbítero ou obispo. E isto, como todavía non estaba, ainda trouxo as súas dudas, é dicir, porque os diáconos non poden administrar a unción de enfermos porque non son sacerdotes. Como isto todavía con ese canon, pois tuvo as súas discusións, unha nota da doutrina da fe no ano 2004 ou 2005, agora non me acordo se foi do ano 2004 ou 2005, pois volve a especificar que o ministro da unción de enfermos é o sacerdote, ou ben sacerdocio presbiteral ou sacerdocio episcopal. E isto, pois xa podemos adiantar. Por qué? Porque dentro na tradición, digamos, do magisterio da Iglesia, sempre se viu que un dos efectos da unción dos enfermos era, se non se podía celebrar a penitencia, que levaba o perdón dos pecados. Iso recollido pois na tradición desde Florencia hasta Trento, recollido tamén no magisterio de Santo Tomás de Aquino, non? Un dos efectos
do sacramento, o perdón dos pecados, ou o que se lle chama, dice Santo Tomás, a reliquia do pecado. E por eso o ministro solo é o sacerdote. O outro punto, digamos, dentro do que é o magisterio é o catecismo da Iglesia Católica, que nos números 1499 a 1532 va a tratar este sacramento. Amplía un pouco, quizás, recollendo o ritual, recollendo o código, por si que fundamenta, digamos, teológicamente un pouco máis, amplía esa fundamentación teológica, inserta quizás a novedade do catecismo, que inserta todo isto dentro da historia salutis e da historia de salvación. Non desarrollamos isto aquí, pero quizás lendo eso que puxen aí de las acciones de Jesucristo, esta é unha idea fundamental do catecismo, ¿no? Que nos axuda. Ha brotado en la Iglesia una gran historia de caridad hacia los que se hallan envueltos en el misterio del sufrimiento que afecta al cuerpo y al espíritu. Esta idea está recollida do catecismo, resume un pouco a novedade do catecismo. Por eso decía que amplía un pouquiño máis a nosa fundamentación das grandes accións de Jesucristo. Estamos lendo estes días en Cuaresma, pois ayer mismo o Evangelio de onte, non? A curación daquel que estaba. Todas estas accións de Jesucristo, dentro destas accións de Jesucristo, por suposto, a súa morte e a súa resurrección como a gran acción salvífica. E dice, insisto, porque creo que é unha idea, aparte de fermosa, moi profunda, non? Das accións de Jesucristo brota na Iglesia unha gran historia de caridad hacia as persoas que sufren. De onde brota? Das accións de Jesucristo. Cal é o fundamental? Jesucristo. Que no desarrolla despois de Jesucristo esa gran historia de caridad levada adiante pola Iglesia, por todo o conjunto da Iglesia, donde o sacramento da unción, dentro desa gran historia de caridad, vai a ser a expresión sacramental. Por lo tanto, vai a ser a expresión simbólica e que condensa todo o sacramento, por sempre condensa toda esa gran historia de caridade hacia os sufrientes no corpo e no espírito. É a expresión sacramental. E, polo tanto, o sacramento da unción vai a facer brillar dunha maneira especial a forza da Pascua sobre a enfermedade. Porque, obviamente, non temos unha resposta a por que se sufre. A resposta é a enfermedade, o sentido que podamos vivir na enfermedade. Unha forza, unha luz e unha forza da Pascua sobre a enfermedade. Porque unha das grandes ideas que aparece xa no Concilio Vaticano II e nos outros documentos e dunha maneira especial no catecismo vai a ser ese conformarse, e aí insértase o rito sacramental a un conformarse a Cristo Jesús. Nese sentido, o sacramento da unción pois ten un mesmo, chamemos así para entendernos, os mesmos objetivos que todos os sacramentos, porque conformarnos á persona de Jesucristo ten o bautismo, ten a confirmación, ten o matrimonio, ten o orden sacerdotal, cada un, digamos, na súa peculiaridade propia, pero tamén na situación de cando non temos firmeza, enfermedade, infirmitas, o sea, cando non temos firmeza, non andamos firmes. Este non andar firmes é estar enfermos. Pois tamén, cando nós non andamos firmes, non temos seguridade, pois entonces tamén aí ten esta necesidade de conformarnos á persona de Jesucristo. E para eso, confórmanos os sacramentos, que son os que nos dan esa forma. En que consiste a sanación según o catecismo?
pois recolle un pouquiño a tradición magisterial da Iglesia. Non é que vai a facer aportar unha doctrina nova, senón que recolle digamos a doctrina da Iglesia, como digo, exposta desde o Concilio de Florencia, pasando por Santo Tomás, Trento e Vaticano II. Pois a axuda do Señor coa gracia do Espírito Santo, digamos, esa sanación, quer decir, a persona recibe a gracia do Espírito Santo para vivir eso, a liberación do pecado, do mal, ou a reliquia do mal, unha gracia de curación espiritual e física. Física, sempre segundo a doctrina tradicional da Iglesia, sea a voluntade de Dios, pero tamén se descubre esa curación física, pois ás veces nesas sensacións, pois ás veces psicológicas, que a persona pode experimentar cando recibe un sacramento. Pois ás veces recibe paz, recibe consolo, recibe ánimo. Esas sensacións ás veces psicológicas que nós experimentamos na recepción dun sacramento, podémolas incluir nesa gracia tamén, non só de curación espiritual, sino tamén de curación física. Non é que ao mellor desaparezca a gravedade da enfermedade, pero sí se experimenta esa curación, digamos, que ten aspectos físicos. En que seguimos ca pregunta, pois non conforman-nos con Cristo Jesús. Facer da enfermedade unha experiencia da gracia de Cristo. Dito de outro momento, vivir tamén as nosas situacións de falta de firmeza, de sufrimento, de laceración no corpo e tamén no espírito, vivilo auxiliados e conscientes de que estamos unidos a Cristo, sentir a compañía e a forza de Cristo e conformarnos tamén a Cristo paciente. E así, pois descúbrese tamén que o sufrimento ten tamén un valor redentor. Entonces, o sufrimento das personas pois están unidos a ese en Cristo Jesús, por Cristo e con Cristo, pois entonces participan tamén da redención de Cristo polo mundo, vencendo a mal e a morte. E este tamén é algo que tamén pois, é importante. Tamén o catecismo amplía un pouquiño máis a relación entre o sacramento da unción con outros sacramentos. Dicimos así, pois estudiamos o catecismo, temos sacramentos da iniciación cristiana, outros chamamos de sacramentos da comunidade, orden e matrimonio, e os outros chamamos de, por exemplo, sacramentos da sanación, penitencia e unción de enfermos. O catecismo, pois un pouco axúdanos a entender esta relación, non? Relación, penitencia, unción e eucaristía. El dice son os sacramentos de alguna maneira que nos preparan para, bueno, aí en vez de estar sería entrar nesa expresión a patria, que é unha palabra que ás veces se utiliza a nosa verdadeira patria, que se utiliza moito nos textos litúrgicos, non? Pois son os sacramentos que nos preparan para entrar na verdadeira patria. Son, tamén dice, os sacramentos que cerran a nosa peregrinación. E o catecismo pono entonces en relación co inicio da nosa peregrinación. No inicio da nosa peregrinación, os que nos preparan para vivir neste destierro que é a nosa vida da terra, por utilizar términos tamén que aparecen ás veces na liturgia, que son o bautismo, a confirmación e a Eucaristía, sacramentos da iniciación cristiana para vivir como cristianos nesta etapa, neste camiño, nesta terra. Entonces, ao final da etapa, temos tamén outros sacramentos, que serían os sacramentos que cerran a peregrinación,
que nese sentido son tamén sacramentos de iniciación. Cales son esos sacramentos? Pois son a penitencia, a unción de enfermos e a Eucaristía, que solemos chamar viático. Nos dous casos, o centro, o principio, digamos, hacia onde se emboca, é a Eucaristía, tanto nos sacramentos da iniciación cristiana ao principio da vida, ao principio do camiñar cristiano, como ao final. Porque dentro dos sacramentos digamos, dos que cerran a peregrinación, temos a penitencia, temos a unción de enfermos e temos o viático. Pero o central é a Eucaristía. Incluso cando, imaginaos que hai un peligro grave e non podemos imaginaos un accidente, un accidente non, para o mellor non temos a comunión, pero se houbera que alguén se puxera grave ou non sei que, se tuviéramos que nos optar que sacramento podemos administrar ou podemos dar a unha persona, imaginaos, para entendernos por falta de tempo, cal escollemos? Pois obviamente, ao mellor, se sabemos que está confesado, cal debería escoller nós se nos pasa eso? A Eucaristía, o viático. Se nós temos dudas entre que, imaginaos, para entendernos e para que vexamos a importancia desto, entre a unción e o viático, cal escollemos o viático? Pois sería eso. Bueno, estas son cando me queda? Xa estou acabando. Bueno, isto xa o dixen, o paralelismo na iniciación cristiana, e a Eucaristía, o centro de unha e outra iniciación. Bueno, pois na estrutura do contenido do ritual, como xa dixemos, aparece se nos fijamos neste ritual, que estrutura ten, comentamos así un pouco, aparece a Constitución Apostólica de Pablo VI, Sacram Unctione, logo os prenotanda, que son os principios generales sobre o sacramento, ademais, no caso deso, despois veñen as orientacións do episcopado español. Bueno, pois aí temos que ver que a novedade pois que aparecen neses principios, pois descubrimos que a unción dos enfermos por lo menos irá acompañada de dúas uncións, a primeira na frente, despois no ritual, que non se nos dicía en sacra unción en eso, por si pode ser nunha man, se non pode, pois noutra parte do corpo. Se houbera que non se pudera dar, podese dar só unha unción dicindo toda o que é a fórmula sacramental. Tamén se dice que o que vos dixe antes, o aceite pode ser de oliva, o primeiro é aceite de oliva, digamos, é a materia original, aceite de oliva, bendicida polo obispo na misa crismal. En caso de que eso non poda ser, pois entonces o sacerdote pode bendicir un aceite ad casum, e ese aceite, se non hai de oliva, o que se pide é que sexa vegetal. E podes eso. Permítese aos sacerdotes tamén levar consigo pois o aceite, moitos desos a práctica ás veces que hai de leválo no coche, etc. Bueno, esas son cosas que están recollidas no ritual que eu creo que sabemos. O importante é dicir, mirar como empeza no ritual, que entraría todo isto do acompañamento, empeza o ritual da unción dos enfermos sobre a visita aos enfermos. E é aquí onde podemos introducir todo isto que falamos antes, non? Donde decir o acompañamento aos enfermos, ás familias, aos que sufren, eso, a visita, que incluso a visita, incluso antes, marcando visita e despois comunión dos enfermos, de todos os enfermos, e de visita a todos os enfermos, que é diante onde aparece toda esta realidade do acompañamento ás persoas en situación de enfermedade, sexan cales sexan. Despois ven, o segundo capítulo é a unción
cando se dá o sacramento da unción dos enfermos. En principio pode ser individual, pode ser na casa, pode ser neso, pode ser na iglesia, pode se dar fora da misa, aínda que si pudera ser, si é na iglesia, pois digamos que se recomenda e nace que sexa dentro da misa. Como digo, pode ser comunitaria e pode ser individual. O esquema é prácticamente, pois os ritos iniciales é individual, aparece e recoméndase unha aspersión en recordo do bautismo, e, pois eso, recoméndase tamén a munición esa inicial basada no texto de Santiago, e é nestos ritos iniciales onde aparece o sacramento da penitencia, si fose necesario, se a persona o necesitase, pois iría aquí, empezaría sempre co sacramento da penitencia. Despois ven a liturgia da palabra, a liturgia do sacramento, despois da palabra de Dios, ven con esa letanía de intercesión, co gesto da imposición das mans, que isto xa o sabemos, e que ven, despois do gesto da imposición das mans en silencio, que a plegaria de acción de gracias sobre o óleo, si está bendito, e se non está bendito sería a bendición nese momento. Despois ven o rito da Santa Unción, ca unción de óleo e cunha oración, e conclúyese ca oración do Padre Nuestro e ca bendición. Isto sería si é sin misa. Si fose con misa, como... Bueno, eso sin misa acaba ahora. Despois vedes que outro capítulo é sobre o viático, que sería como a última comunión. Isto é tradición desde o primeiro tempo, de que o último sacramento que se dá a persona fose a comunión, sempre que se poda. Despois o orden que se ha de seguir para dar os sacramentos que se está en inmediato peligro de morte. Sería eso, a penitencia, a unción e o viático. Si a persona non pode confesarse, pois daríase a unción e despois o viático. Se a persona xa estivese confesada e non inmediatamente peligro de morte, optar polo viático. A confirmación en peligro de morte, que é algo que ten moi pouca práctica. E despois, o outro capítulo é a entrega, a recomendación da alma, non? Cando a persona xa está moribunda. Formularios de misa, se formamos misa por os enfermos, etc. Oración para bendecir a auga, leccionario, e un apéndice do noso ritual é o ordinario da misa. Isto mismo. Preparación, digamos, para celebrar comunitariamente. Que necesitaríamos? Pues eu creo que si se celebra comunitariamente, pois unha catequesis primeiro sobre o sacramento, para que se descubra tamén de novo pois a axuda espiritual que é o sacramento, que como dicen, e volvo ás palabras do principio, ás veces estámola perdendo, non? Como é bon buscar esa axuda. Tamén unha catequesis é necesario quenes son sujetos da celebración. É verdad que desde o Concilio Vaticano II, dixemos antes, recuperamos aquela práctica dos primeiros séculos da Iglesia onde o sacramento da unción de enfermos non se deixa para o último momento da vida. Para iso temos o viático, se fixera falta a penitencia. Con un minuto xa acaba. Que hora é? Xa nos pasamos. Con un minuto xa. Bueno, quenes somos e, por lo tanto, sujetos da unción de enfermos? En unha situación de enfermedad que se considere grave. Esa gravedad non ten que levar necesariamente á morte, pero que hai unha gravedad. Entonces, isto sería nunha situación así, de enfermedad grave ou de edad avanzada tamén. Por lo tanto, non é, tampouco é realmente unha axuda para cando hai esta falta de firmeza, ou ben polos muchísimos anos, ou ben por problemas de salud grave. Non é un sacramento para recibir,
Pois porque se haya cumprido 75 anos, por exemplo. Ou porque se cumpliran 80 anos e un goza dunha salud excelente. Si claro, se tes 95 e gozas dunha salud excelente, o mellor sí. Pero unha persona que en principio non teña ningún achaque de salud, aínda que teña 80 anos, non tería por que recibir. É unha falta de firmeza. Se non hai unha falta de firmeza na súa salud, sino no seu corpo, hai persoas que aos 80 anos encontranse aparentemente, decir, bueno, pois hoxe, igual casi tuveran 65, outras non. Non sei se me explico. Esa falta de firmeza. Por iso tampouco, cando é unha celebración comunitaria, non significa que todo o mundo que se poña a cola. É bon facer ese esforzo tamén para entender nesa situación. Celebración penitencial, sempre antes da unción. Si esa celebración comunitaria ou tamén individual vai ser dentro da misa, a celebración da penitencia nunca se celebra dentro da misa. Eso é tradición no rito romano desde sempre. Polo tanto, se houbera que confesar ou nos tuveramos que confesar, nunca nos confesamos, pois temos a misa, a liturgia da palabra, despois da homilía, cando está o sacramento, antes facemos a penitencia, non. Incluso se tuveramos que unir, tería que ser antes de empezar a misa. Antes de empezar a misa. O sacramento da penitencia nunca vai dentro da misa. Nunca vai dentro da misa. Por lo tanto, sería... se se fai dentro da misa, pois eso, se se fai a unción comunitaria, sí que é preferiblemente que se faga dentro da misa e despois da homilía.